O Concello de Vilagarcía ponse en serio contra os veciños que posúen animais e que non manteñen un comportamento cívico cando as súas mascotas fan as súas necesidades na rúa. Para loitar contra estes comportamentos, o goberno local e a protectora lanzan unha campaña de concienciación. O que queremos con esta campaña é sensibilizar unha vez máis desde o Concello da importancia da tenencia responsable de mascotas. En este caso, bueno, pues, precisamente o que tratamos é de procurar que a xente, pois, dentro desa tenencia responsable, que se fa a cargo dos excrementos e deposicións das súas mascotas. A campaña está composta por exposicións, charlas, obradoiros e por un gran excremento hinchable que simboliza a totalidade dos excrementos por día dos máis de 9.000 cans da vila. Bueno, como veredes, teñen todos, excepto o can de San Roque, que é o máis recoñecible tal, pero todos teñen unha bandiña negra para guardalo anonimato. Eles contan pois a súa historia, non? Pode ser ou ben das boas prácticas dos seus donos que recollen as cacas ou incluso que lle botan a auga aos pises ou senón hai tamén outras que é o contrario. Nas outras imaxes pasa o contrario. Os animais asvergonzase do comportamento dos seus donos. Este comportamento incívico acaba pasando factura a outros veciños. Xente con carritos de bebés, xente en cadeiras de rodas, pois moitas veces non son capaces de evitar pois as minas que hai pola rúa. Para aumentar a importancia da campaña, o Concello e a protectora contan co apoio da Policía Local, que aumentará as vixilancias para multar a estes infractores. Van a ter unha vixilancia máis exhaustiva polos parques e xardíns e incluso van a poñer a 2 axentes de paisanos para que os percorren unha tempada que se vai a sancionar a xente, claro. Se vai a sancionar a xente con multas de 100 a 500 euros. Que é o que marca a Lei de Benestar Animal de Galicia. A campaña volverá a estar dispoñible na Praza de Galicia o vindeiro sábado, onde ademais terán lugar 2 obradoiros, un deles de debuxo para os máis pequenos. O resto de días, a exposición e o hinchable mobilizaranse polas diferentes parroquias do municipio.